Moitas gracias, señor presidente. Abordamos, señor Rodas, esta iniciativa dun xeito construtivo. Xa lle digo que existen puntos de acordo desta iniciativa e non tanto no relato dos feitos que vostede acaba de facer, pero sí nas propostas que realiza esta iniciativa. Por eso, o Partido Popular e o Goberno da Xunta de Galicia preocúpalle e se ocupa da recuperación da capacidade productiva marisqueira da ría de Ferrol, como intentarei demostrarlo de seguido. E pidolle, ademais, señor Rodas, que teña capacidade vostede de diálogo, se algunha vez a vai ter nesta comisión, ou xa un bon día, e que teña capacidade vostede de entendemento, como nos mostramos que a emenda que presentamos. Nos presentamos unha emenda de sustitución a esta iniciativa e pidolle iso para que señamos capaces de sacar adiante unha iniciativa con un amplo consenso, que supoño que é o que lle preocupa ao sector marisqueiro de Ferrol. E no primeiro punto da nosa iniciativa pedimos instar aos concellos de Ferrol e de Narón para a posta en marcha do seu sistema de saneamento e continuar traballando desde a Xunta de Galicia, xunto cos concellos da ría de Ferrol e co Ministerio, para a consecución do saneamento integral da ría de Ferrol. Negar que a contaminación microbiolóxica na ría de Ferrol afecta notablemente a capacidade marisqueira dos bancos das pías sería unha falacia. Por eso nós non vamos a facer. Temos que recoñecer que isto existe. Por eso presentamos a nosa emenda. A labor que se fai desde a Xunta para conseguir o saneamento da ría de Ferrol é permanente. E como intentarei explicar, se reflite nun gran esforzo económico e tamén, como non, nun gran esforzo técnico. De feito, vostede que preguntaba por plazos, as infraestructuras hidráulicas do sistema de saneamento e depuración da ría de Ferrol están na súa reta final, restando por rematar únicamente 2 tramos do colector que se terminarán co comenzo do período estival, feitos no marco de varios convenios suscritos entre varias partes. Ahora ben, tamén sería un engano, señor Rodas, non ter en conta que o traballo para conseguir o saneamento integral da ría de Ferrol debe ser conxunto. Non é cousa da Xunta de Galicia só. Debe ser de todas as administracións, deben estar implicadas. E nada sirve que cada entidade traballe dun xeito independente. E nesta línea, a posterior xestión e explotación deste sistema de saneamento é responsabilidade e competencia do Concello de Ferrol, con independencia de que, como a sempre, siguen a contar con total implicación e apoio técnico e o asesoramento da Xunta de Galicia. Como non podía ser de outro xeito, a Xunta ten un firme compromiso co saneamento das masas de auga da nosa comunidade, de forma moi especial no que se refire ás nosas rías. E para mostra, voulle dar un dato. A Xunta ten investido, solo en saneamento, máis de 1.000 millóns de euros desde o ano 2009, dos cales casi 600 millóns de euros foron destinados exclusivamente á depuración das rías. E por último, na emenda que presentamos dicímoslle que non compartimos a visión que vostede ofrece sobre o funcionamento da batea de reinstalación de moluscos. As bateas de reinstalación de moluscos de Ferrol están sendo utilizadas por 5 confradías: a Confradía de Ferrol, Barallobre, Miño, Puente de Eume e para as confradías de Puente de Eume, Miño, non supón ningún coste, xa que cada mariscador cobra pola cantidade de marisco que vende, pesando no momento do retorno da batea de reinstalación. As confradías de Ferrol e Barallobre tamén poden empregar este sistema e non habería perda algunha do marisco. Ademais, no protocolo de traballo está contemplado que indemnizaránse
as perdas do marisco nos casos de mortaldade superiores ao 10% que se produzcan durante o tempo transcorrido entre a saída e o retorno dos moluscos á lonxa de orixe. Vai E rematando, daí tamén, señor Balseiro. termino, señora Presidenta, daí tamén o sentido tamén da nosa emenda. E finalmente, e termino, señora Presidenta, porque este é un tema que en 5 minutos é moi difícil expoñelo. Finalmente, respecto do terceiro punto, estamos de acordo e, de feito, na emenda propoñemos realizar un plan de rexeneración que contemple a continuidade cas desenvolvidas ata o momento e a retirada do mexillón hará as aportacións de rea control de predadores para conseguir a mellora do sustrato e a rexeneración do banco. Son accións que se levan facendo desde o ano 2013 e que a Xunta xa contempla facer tamén no futuro. E dígolle máis, estamos dispostos, se nos ateta a emenda, a sacar un acordo unánime, polo menos un acordo apoiado polo Partido Popular. Estamos dispostos a votarlle o 90% da súa iniciativa, se vostede permite, a votación por puntos, e se non, pois, se nos obriga vostede a votarla en contra, xa lle digo que nosotros traeremos esta emenda como unha proposición non de lei a debate ao Parlamento de Galicia. Gracias, señor Balseiro. Turno ahora para o señor... Bueno, o grupo vai a compartir e votar a favor da iniciativa que